Un albeite malicioso violou a súa nai, sendo a nena testemunha dese acto criminal. Transcorridos 9 meses tras un parto esgotador, falecía a nai da Pepa que orfa ese día quedou. A partir dese momento moi mala vida levou, coa súa tía Dorinda, muller cruel e sen valor. Cando tiña 12 anos as ovellas defendeu, enfrontándose co lobo ata que a morte lle deu. Nunca máis era Pepiña grazas ao seu gran valor, chamaralle Pepa Loba todo o mundo ao seu redor. A vivir vai co seu tío, me vou de corazón, que aparece asesinado, a Pepa a culpa levou. Acusaron sen probas en un xuízo a traizón, condearon a pasar esos seus días en prisión. Anos pasan a cadea ata que o día chegou no que coa roupa do cura Pepa Loba escapou, Pepa Loba escapou, Pepa Loba escapou. Anos pasan a cadea ata que o día chegou. Unha vez se atopa libre con Lueiro, seu can vai en busca do asasino do seu